Sí, é preciosa. Unha paisaxe abraiante, a da Ribeira Sacra, que se torna complicada cando pensas que estes son os terreos onde se cultiva un dos produtos estrela desta zona de Galicia, a uva, e que tempo de vendima. Chámanlle heroica e con moito acerto. Aquí la maior dificultad es el terreno, pero tamén es la clave de la calidad que tenemos, así que hai que lidiar con ello. El día a día, la verdad que aquí es duro, pero bueno, tenemos un equipo muy bueno, nos ayudamos mucho entre nosotros y eso facilita el ambiente que tenemos de trabajo. Aquí todo hay que hacerlo a mano, aquí no se puede meter maquinaria para nada. Aquí nas viñas da Adega Petrón traballa 10 persoas estes días. Unhas semanas onde recollen toda a colleita do ano, uns 40.000 kilos de uva en total, unhas 10 caixas de 20 kilos cada unha o día e por persoa. Esta vendima desta zona da Ribeira Sacra, a verdad que é unha vendima dura, é un terreno moi, moi difícil de traballar, de moverse, pero bueno, é moi agradecida en canto a que bueno, é moi boa a uva e é sempre é moi familiar. Nos axudamos cas tixeiras, e bueno, tamén eso, cas caixas, vamos carretando e vamos movendo a uva daqui para lá, logo temos os carretadores que son os que me pero teñen que van ca caixa aí en riba do lombo hasta onde hai que sacalas. A dureza da vendima fixo agudizar o enxeño dos viticultores ribeiraos para axudar a recoller o produto. Na Viña da Ponte atópase o primeiro carril terrestre que se utilizou na Ribeira Sacra. Este carril que está aquí detrás é o primeiro carril terrestre que se fixo na Ribeira Sacra e era sobre todo para facilitar o traballo de subir a uva desde a parte de abaixo do que é o viñedo ata a parte de arriba, porque antiguamente, bueno, en moitas das viñas todavía se fai manualmente e son moitos os escalos que hai que subir. Teñen un mando a distancia, entonces subimos con un motor que lle temos, subimos o que é o carril e vamos, bueno, subindo según os muros que se vamos subindo que as caixas de uva hasta arriba. A verdade que é un sistema sencillo, pero que nos facilita moitísimo o traballo para justamente para iso, para poder sacar as uvas sin ter que estar cargándose. Na viña de Seoane, o sistema de axuda é aéreo. O sistema é como unha tirolina, unha tirolina normal, o que pasa que en tamaño pequeno é o sistema é o mismo, con un motor que sube para arriba por un cable as caixas. Unhas uvas coas que se elaborarán prezados caldos destinados na súa grande parte ao mercado galego. Aquí estás arriba, nos estamos abaixo.